Día de avaliar danos e de comezar a reparar os estragos das treboadas. En Viana do Bolo, a auga levou por diante edificacións e estradas. Piden que se avalía a declaración como zona catastrófica. En Vilamartín de Valdeorras, a enchente arrasaba todo o seu paso en cuestión de minutos. Tamén se viron afectados no Barco, Monterrey e Tribes e en zonas de Lugo como Monforte. No día en que coñecemos que o xuíz imputa tamén as fillas de Zapatero, saen á luz os audios da súa comparecencia na Audiencia Nacional. O expresidente do Goberno recoñece que lle propuxo o propietario de Análisis Relevante que elas colaborasen ca empresa. Despois desvelamos máis detalles. Abegondo estrea novo centro de saúde que lle dará servizo a unha poboación de máis de 5.000 persoas. O Goberno galego destaca que é un exemplo do modelo sanitario que está impulsando en Galicia, baseado na proximidade, accesibilidade e vanguarda. O Son do Camiño xa está en marcha 3 días seguidos de música con artistas de altura como Dani Martín, Linkin Park ou a estrela desta noite, a estadounidense Katy Perry. O Monte do Gozo énchese con milleiros de persoas que chegan a Santiago para vivir o primeiro gran festival da tempada. Comezamos. Boas noites. O Concello de Viana do Bolo pide que se avalíe a declaración de zona catastrófica nos núcleos de poboación máis afectados polas treboadas de onte á tarde. Os danos materiais son incalculables. As chuvias torrenciais arrasaron edificacións, estradas e deixaron aldeas incomunicadas durante horas. A aldea de Bouza é a zona cero da catástrofe. 24 horas despois, os veciños non dan creto á destrucción que causou a treboada, que durou pouco máis de 15 minutos. Din que chovía de maneira torrencial. A forza da auga, que arrasou pedras e árbores, levou por diante media dúcia de edificacións, palleiras, adegas, o forno comunal, e causou danos importantes en vivendas. En casa meteus a auga, veu a auga dali, entrou pola porta, yo, como adiante fixo forza, pois arrancou a parede. Metíme dentro no garaxe, tiño outro coche dentro do garaxe, encheuse todo. Vino toda la riada y me llevó hasta allí, cada que me llevó allí, que no me ha llevado para la carretera para abajo. Y allí se quedó, allí abrí la puerta y salí por encima y nada. Me sacaronme ao lombo un mozo das escaleiras. Tamén viviron momentos de pánico os 15 veciños da aldea de Prado Cabalos. O río Camba desbordouse e levou por diante todo o seu paso. E o meu marido que foi a pasar eu quixo leválo ao río. Nunca viu a morte aos ollos tan cerca. A treboada causou estragos na rede viaria do Concello de Viana. Varias aldeas quedaron incomunicadas durante horas. O terreno marchou a rastro porque os incendios leváronse todo. Antes todo eso de aí arriba era monte que sujetaba o terreno. Medios do Concello e da Deputación traballan nos labores de limpeza cando os veciños. A destrucción é tal que levará moito tempo volver á normalidade. Agora toca facer balance dos danos. Outro punto crítico na provincia de Ourense está no Concello de Vilamartín, onde hoxe traballan sen descanso para limpar vivendas e estradas. Unha tromba de auga arrasou todo en cuestión de minutos, Xoel. Sí, Pablo, e 24 horas despois a imaxe segue sendo cando menos impactante. Nos atopámonos no lugar de Arcos, aquí o río Farelo rebordou levando consigo tanto pedras como terra e tamén ramas, anegando propiedades privadas e tamén leiras e obrigando mesmo a cortar o tráfico da Nacional 120. Foi logo dunha intensa saraivada que durou apenas uns 15 minutos, segundo nos contaron os veciños, pero que deu paso a unha noite complicada, sobre todo para eles, pero tamén para os servizos de emerxencia. O de hoxe foi un día de avaliar danos, de asimilar a situación, porque moitos deles perderon tanto obxectos como vehículos, en algúns casos tamén animais. E xornada tamén, como poden ver detrás de min, de limpeza antes de que se endureza esa mestura de auga e de terra. Por diante aínda quedarán días para limpar e tamén para que todos estes veciños das comarcas de Viana e de Valdeorras poidan volver á normalidade. Grazas, Xoel. Foi unha tarde de auténtico caos no sur de Ourense. Valdeorras levou a peor parte, pero os danos estendéronse tamén a Monterrey e a Tribes. Había alerta laranxa sobre Valdeorras e as previsións cumpríronse. Acumulacións de choiva duns 30 litros en apenas unha hora deixaban imaxes como esta no Barco. Así se circulaba pola Nacional 120.
e chegou a quedar cortado o acceso á vila dende Veiga a Muiños polo rebordamento da auga baixo a ponte do ferrocarril. Colapsaron os sumidoiros con inundacións en varias rúas do centro, en baixos e locais como este teatro. Tampouco se librou a comarca de Monterrei, con Verín como un dos concellos máis afectados. ¡Uah! Todos! Neste caso, sobre todo polo intenso vento arredor das 6 da tarde. Houbo múltiples incidencias pola caída de ramas e desprendementos en fachadas e tellados, sen danos persoais. Noutros puntos, como Tribes, a choiva converteu as pistas en ríos, e todo acompañado de actividade eléctrica. Un 6.000 raios rexistrou Meteo Galicia a tarde pasada. Na provincia de Lugo, Monforte levou a peor parte. A auga solagou os baixos de comercios e de establecementos hostaleiros. Xoves amargo en Monforte, a tormenta golpeou con forza na Praza da Compañía, onde hai locais por baixo do nivel da rúa. Onte todo era un estanque. Na bodega si salvamos caixas de conserva, bueno, o que podemos levantámolo, e bueno, nada máis, pero é sempre igual. En Monforte caeron o mércores 52 litros por metro cadrado, pero foron 38 en só unha hora, de 5 a 6. Canicas. O granizo eran como canicas. Eu nunca acordo tal chuvia tan pouco tempo. Y menos mal que tenemos esta tabla. Levamos tempo reclamando, incluso o alcalde a última vez dixo que había un proxecto non sei de cantos millóns para facer eso, pero aquí non chega nada. Chegaba por aquí ao este nivel. Na Rúa Cardenal caeu o falso teito deste restaurante, desaloxaron a tempo. Vimos que acombaba o teito, ao final, pois, caiu e claro, cerramos todo, pechamos todo, intentamos sacar a auga que pudemos. Hoxe toca a limpar e desexar que tarde moito en volver pasar. Dende a Xunta marcan como prioridade atender as familias que quedaron sen vivenda. A conselleira de Infraestructuras avanza tamén traballos para recuperar as vías afectadas. Vamos a analizar cales son os danos, vamos a coordinar entre todas as administracións para dar unha solución o máis pronto posible. Coordinamos en todo momento, por suposto, co alcalde que está de camiño e tamén con Confederación Hidrográfica, toda vez que as actuacións que estamos a realizar deben de ser autorizadas como Confederación Hidrográfica, dixo que sen ningún problema, por suposto que empezásemos xa a traballar, pero haberá que ver tamén esta canle, esta cauce do Riba, como se actúa conxuntamente. O Concello coruñés de Abegondo estrea centro de saúde o próximo luns. Nel traballarán 11 profesionais que atenderán unha poboación de máis de 5.000 persoas. Construído con madeira e materiais 100% galegos e usando técnicas de arquitectura industrializada para axilizar as obras, no novo Centro de Saúde de Abegondo traballarán 11 profesionais, dous máis que no antigo, e como novidade ofrecerá atención de psicoloxía clínica e sala de lactación. Alfonso Rueda enmarca estas instalacións na aposta da Xunta por reforzar a sanidade e nomeadamente a atención primaria. E ter instalacións modernas, cómodas, que permitan dar un bo servicio, e esta é a segunda parte, felicitar os máis de 5.000 veciños, a todos os que teñen aquí a súa cartilla da Sanidade Pública, que ahora van poder ser atendidos noutras condicións. Este venres comezará o traslado de equipamentos e persoal do antigo centro ao novo, no que se investiron máis de 3 millóns de euros e que comezará a funcionar o luns. O vello edificio dedicarase a servizos de conciliación do Concello. Estamos agora con outro dos asuntos centrais deste xoves. O xuíz do caso Plus Ultra imputa tamén as fillas de Zapatero e a súa secretaria. O maxistrado toma esta decisión tras a declaración do expresidente na Audiencia Nacional, unha declaración a que tivo acceso a Televisión de Galicia, Madrid. Sabela Romar. Pablo, sí, pasaron pouco máis de 24 horas despois desa declaración de Rodríguez Zapatero aquí na Audiencia Nacional. Están pasando moitas cousas, entre elas o que acabas de dicir, que acaba de filtrarse esa comparecencia de Rodríguez Zapatero. Facíase pública
un par de horas despois nada máis de que se coñecera, de que o xuíz Calama anunciara que vai chamar a declarar as fillas do expresidente do goberno e tamén a que fora a súa secretaria no despacho de Ferraz. Era algo que pedía a Fiscalía Anticorrupción, pero o xuíz ve indicios de que a empresa das fillas de Rodríguez Zapatero, que se dedicaba ao marketing digital e a comunicación, podería ter sido usada para, supostamente, di o xuíz, branquear cartos de presuntas comisións dese presunto tráfico de influencias que se está a investigar. E nos audios que se acaban de filtrar da comparecencia de Rodríguez Zapatero, escoitamos como o expresidente do goberno explícalle ao xuíz que foi el precisamente quen propuxo a empresa das súas fillas para que ofrecera os seus servizos. El coméntalle ao xuíz, di textualmente: penso que as miñas fillas traballan moi ben. Engade Zapatero, por ser elas quen son, nunca optaron a ningún contrato público coa administración. Segundo revelan os audios, o expresidente José Luis Rodríguez Zapatero quixo comezar a súa declaración diante do xuíz Calama negando calquera mediación pro rescate da aerolínea Plus Ultra. No tuve ninguna intervención, no hablé con nadie, absolutamente con nadie del sector público sobre el rescate de Plus Ultra. Y eso es una verdad incuestionable. No ejercí ni el más mínimo influencia, ni la más mínima. Ni nadie me lo pidió, ni nadie me lo pidió. Zapatero defendeu o traballo que fixo para a empresa Análisis Relevante do seu amigo Julio Martínez e explicou como empezaron a traballar as súas fillas, agora imputadas, para ela. Le propuse que podían mis hijas, con su agencia de digital, de comunicación, prestar una colaboración formal con Análisis Relevante. Noutra parte da declaración, o expresidente negou ao xuíz que mediara para constituir unha sociedade offshore en Dubái e aclarou que nunca participou en ningunha. No he tenido nunca una sociedad, ni he participado en ninguna. Os audios tamén revelan como Zapatero non quixo explicar de momento a procedencia do que o xuíz chamou as dichosas xoias que estaban na súa caixa forte. Confianza na inocencia de Zapatero foi a que amosou Pedro Sánchez á súa chegada á reunión do Consello Europeo. O presidente do goberno asegura que falou con Zapatero e transmítelle o apoio do partido e a solidaridade ca súa familia. Hablo con el presidente Zapatero y me ha manifestado toda su confianza, su inocencia, y yo evidentemente confío en esa inocencia y respaldo a José Luis y por supuesto empatizo con una situación que están viviendo su familia. Cas causas xudiciais afectando a saúde do goberno, por primeira vez Pedro Sánchez non pecha a porta a un adianto electoral se non se aproban os presupostos. Y además agradezco el tono constructivo de grupos como por ejemplo el Partido Nacionalista Vasco, que ayer se abrió efectivamente junto con otras fuerzas parlamentarias a negociar esos presupuestos. Y a partir de ahí, pues bueno, negociaremos con ello y si se tienen que tomar decisiones, pues las tomaremos pues efectivamente cuando se produzcan estas hipótesis. Sánchez, que por vez primeira non pecha esa porta, mentres no Congreso se volvía a escenificar esta tarde a debilidade que atravesa o Executivo. O Pleno aprobou unha moción do Partido Popular na que se insta o Goberno a asumir responsabilidades políticas polos casos de corrupción que afectan o PSOE e o Executivo. O texto incluía a petición de eleccións, pero non se puido votar polo veto da Mesa do Congreso. O PP recorrerá esta decisión no Tribunal Constitucional. Hoxe, Coalición Canaria sumouse á reclamación dun adianto electoral se non se aproban os presupostos. Xa está en vigor o acordo de paz entre os Estados Unidos e Irán. Asinárono por separado e un día antes do previsto. Ademais do alto ao fogo, o documento supón a reapertura inmediata do Estreito de Hormuz. Irán comprométese a non desenvolver a bomba atómica e obterá a cambio o levantamento das sancións e axudas económicas para a reconstrución. Ia ser nunha cerimonia oficial en Suiza, pero ao final a paz chegou cos dous actores asinando a 5.000 kilómetros un do outro, Trump no Palacio de Versalles e Pezeshkian no seu despacho en Teherán. Non foi nada doado, admitía o presidente estadounidense. A fin de 110 días de combates ten unha repercusión inmediata a reapertura do Estreito de Hormuz, aínda que está por ver se Teherán cobra ou non peaxe.
Para a maioría dos analistas, o resto dos 14 puntos do acordo benefician sobre todo a Irán. Non se desmantela o réxime dos ayatolás, logra o desbloqueo dos fondos conxelados no estranxeiro e o levantamento progresivo das sancións, pode vender o seu petróleo e logra un fondo privado de 260.000 millóns de euros para reconstruir o país. Pero Trump veo doutro xeito. Achieves everything we set out to accomplish, everything and much more. Conseguimos todo o que pretendíamos e moito máis, dicía o estadounidense, que considera que o grande obxectivo, que Irán non teña armas nucleares, está garantido nun 99%. Ademais, o documento inclúe a fin dos bombardeos israelís sobre o Líbano. Agora as partes comezarán a negociar o acordo definitivo. Danse 60 días para unhas conversas que comezan este venres en Suiza. Cambiamos de escenario para ver un dos maiores golpes que Ucraína lle asesta a Rusia en máis de 4 anos de guerra. Un ataque con centos de drons alcanzou por segunda vez no que vai de semana a refinería de petróleo de Moscova. O bombardeo deixou imaxes nunca vistas na capital rusa desde a Segunda Guerra Mundial. Non houbo vítimas, pero medio cento de rexións comezaron a racionar o combustible ante os problemas de suministración. Prisión pro home que fuxiu co seu bebé tras agredir a súa exparella en Ponte Caldelas. Irá ao cárcere por condenas anteriores, pero a xuíza resérvase a adoptar outras medidas contra el se lle conceden algún permiso penitenciario. Buscárono durante 2 días polo monte, pero volveu ao lugar do delito e prendérono. A Garda Civil detivo na parcela da súa exparella en Ponte Caldelas o home de 43 anos que secuestrara o seu fillo de 13 meses despois de agredir a nai. A xuíza ordenou prisión provisional comunicada sen fianza, pero non por esta causa. Xa tiña 2 ordes de ingreso en prisión por outros delitos, entre elas por unha condena de 11 meses por lesións no ámbito familiar. Tamén está investigado por malos tratos habituais, outros de lesións, ameazas e coaccións. A xuíza considera que ao estar xa no cárcere non existe risco de fuga e de que se sustraia a acción da xustiza para dar conta do acontecido martes, pero resérvase adoptar outras medidas se lle conceden algún permiso penitenciario. Considera que hai risco de reiteración delituosa e ten prohibido achegarse ou contactar coa súa exparella ou co fillo mentre se instrúe esta causa. Os 12 detidos na última operación antidroga no Salnés pasaron hoxe a disposición xudicial. Entre eles hai 2 membros da familia Charlín, presuntos líderes da trama. Foron arrestados o martes nunha operación policial na que os axentes se incautaron de preto de 100 kilos de cocaína. Durante a redada, a policía matou un dos investigados durante un rexistro en Cambados. Condenado a 12 anos de prisión o armador do pesqueiro Simeone polo transporte de 3.000 kilos de cocaína. Deberá pagar unha multa de 600 millóns de euros por organizar o transporte da droga desde África. A sentenza imponlles penas de entre 7 e 10 anos de prisión a 3 dos tripulantes do barco. E os 11 acusados de fabricar narcolanchas nun polígono industrial de Vigo desvinculáronse do narcotráfico diante do xuíz. Nunha estrategia común declararon que só fabricaban cascos sen motor e que non sabían cal era o seu destino final nin o uso que lles ían dar os clientes. A Fiscalía mantén que formaban parte dun operativo conxunto con Portugal para fabricar as narcolanchas que despois se utilizaban pro narcotráfico no Estreito de Xibraltar. Mentres quedaron extinguidos os incendios forestais nos concellos de Boborás e Xermade. Esta tarde dábase por finalizado o incendio na parroquia lucense de Roupar despois de queimar 36 hectáreas. En Boborás, o incendio finalizou con 277 hectáreas ardidas. Continúa controlado o lume en Padrón, onde se queimaron unhas 350. Lembren que en caso de detectar un incendio forestal deben chamar o número 085. Evitar que condutas de acoso e violencia digital queden impunes e dotar as vítimas de información e recursos. Este é o obxectivo da Lei de Violencia Digital que ultima a Xunta de Galicia. Será a primeira comunidade en regular este ámbito. Antes de que remate o ano haberá unha lei galega de violencia digital. Hoxe, tras esta reunión dos responsables de política social con representantes das vítimas, forzas de seguridade, psicólogos e entidades sociais, presentaron algúns dos detalles do texto que queren rexistrar no Parlamento galego antes de que remate o actual período de sesións. A lei contempla un servizo gratuito de asesoramento xurídico e garante o borrado digital do contido abusivo ou difamatorio, con especial fincapé na protección dos menores.
continuar detectando xeolocalizadores que teñen moitos nenos e que non son consentidos e, por suposto, atención psicolóxica a todas as vítimas e ese centro de formación en novas adicións como é o ámbito das novas tecnoloxías. A conselleira compareceu acompañada da nai dunha nena de 12 anos, da que outro menor difundiu en redes fotografías íntimas. Que quedó el caso archivado y no sabemos nada de él. Las víctimas necesitan apoyo y que los agresores non salgan impunes. A lei busca protexer persoas que ceden baixo presións ou ameazas, imaxes ou datos que despois os agresores usan para acosalas e incide no aspecto da concienciación e a formación. A calor destes días permítenos gozar dunha fermosa imaxe a da floración do nenúfar xigante da Fundación Sales, en Vigo. As altas temperaturas apuraron un proceso que adoita producirse a finais do mes de xullo. Trátase dunha flor extremadamente rara, que abre cara ao solpor e que, ollo, apenas dura unhas 48 horas. Os asistentes ao son do camiño foron chegando durante todo o día. Moitos deles escolleron o tren para poñer rumbo a Santiago e para se dirixiren despois ao Monte do Gozo tiñan a opción de coller autobuses lanzadeira. Ademais dos urbanos, o festival agarda recibir sobre 42.000 asistentes cada unha das súas 3 xornadas. Na zona de acampada caben alrededor de 4.000 deles. E pronto se notou tamén ali o movimento propio dunha cita como esta. Un ambiente que se agardaba tamén no festival cando a música comezara. E a música comezou. Patricia Vilar. Sí, a música de Carlos Ares soa agora mesmo no escenario Estrella Galicia na primeira xornada do Son do Camiño, unha xornada na que a estrela indiscutible hoxe é Katy Perry. O concerto da californiana arrancará ás 11:30 da noite. Antes soará a música de Dani Martín, que 4 anos despois volve a este festival e veremos se repite o éxito que tivo naquel momento nun concerto que os seus fans seguen a calificar de máxico. Arranca co Son do Camiño o verán de festivais en Galicia. Faino con 3 días de música con 42.000 persoas que se agardan cada xornada, hoxe todas baixo un sol absolutamente abrasador. Por se había alguna dúbida. ¿No lo ves? Estamos recién empezados y ya casi está lleno. Principio da tarde no Monte do Gozo e xa festival. Enerxía, calor, complicidade. Os amigos a vivir o momento. You take mine, na na na, na na na. E tamén polo prato forte agardando. Dani Martín, Katy Perry. Como dejar de querer. Boa xente, cancións moi bonitas, interesantes. Que igual que el vino fue, que hoy espero. Quiero Katy Perry. A mí Katy Perry. Katy Perry es la que más me interesa. Me gusta mucho, la escucho desde hace mucho tiempo y vengo con un buen trío para darlo todo ahí. Moito son do camiño por vivir. Hai escasa media hora que as lexións romanas invadiron a cidade de Lugo, inaugurando a 25ª edición do Arde Lucus. Bodas de prata con cheo absoluto. Ás 10:30 está previsto o prendido do lume sagrado de Vesta, nunha noite con moi boa temperatura. Bo tempo que acompañará ata o domingo e facilitará a asistencia ao circo romano con todo vendido. E xustamente a Ponte Romana de Ourense é un dos principais escenarios das festas locais. Nos seus arredores instalouse o mercado medieval e desde ela tamén se van botar o domingo os tradicionais fogos de artificio. Canto á música, esta noite tocan os madrileños M-Clan, á espera de saber quen será o sustituto o venres do cantante Miguel Ríos, que cancelou a cita.
Ano 1504, Colón está varado en Xamaica ca súa tripulación esfameada e amotinada. Os nativos ao principio colaboran cos mariños españois facilitándolles comida, pero despois de meses esgotan a súa paciencia e cortan a manutención. Colón, que tiña amplos coñecementos astronómicos, sabía que se achegaba un eclipse lunar e fixo crer aos xamaicanos que Deus estaba do seu lado e que se lle negaban alimento habería consecuencias. Foi entón cando a eclipse convenceu os indígenas do poder de Colón e así foi como salvou a vida e a da súa tripulación. Historias de eclipses. Feliz noite. Ata mañá.